Boas tardes, en nome de Editorial Galaxia. Agradecemosles a súa presenza aquí na librería Cartabón para presentar un libro de poesía que se titula Versos para conversar. O seu autor é Xoán Carlos Domínguez Alberte. Xoán Carlos é un home ben coñecido tanto no ámbito do ensino como da literatura galega. Non vou entrar agora nos seus traballos de outro tipo, simplemente mencionar as súas obras no ámbito da poesía, que é o que nos reúne hoxe aquí. Material do outono no ano 2000, As horas luminosas do 2005, Incivil do 2009, Materia infinita do 2011 e Rastros con enrugas do 2014. Segundo figura aquí, espero non trabucarme, este é o seu primeiro libro, en principio cualificado aquí pola Galipedia, de onde saquei a información. Sempre lle fago publicidade a Galipedia porque ten entradas magníficas e creo que paga a pena consultala. Versos para conversar, polo tanto, sería o seu primeiro libro dirixido ao lector infanto-juvenil, como se lle chama. Sí, correcto. En fin, deso quería falar un pouquiño antes de que comecen os meus compañeiros de mesa. Temos connosco, ademais do autor, a Ramón Nicolás, crítico literario abondo coñecido, que ademais recentemente se arriscou a introducirse no ámbito da ficción literaria cunha novela. Aproveito para darlle parabéns pola novela e pola valentía de, despois de tantos anos de crítica, conseguir introducirse entre os seus amigos criticados, entre os novelistas e os novelistas. É de mérito a estas alturas atreverse a facer unha cousa así. E tamén está connosco Xesús Alonso Montero, que acaba de chegar dunha celebración. Estivemos uns minutos, por iso non empezamos agora esperando por el, creo que paga a pena. Tampouco é ocioso tamén facer unha presentación do profesor Alonso Montero, pero salientar os seus últimos anos como presidente, que acaba de deixar a presidencia recentemente da Real Academia Galega, e creo que tamén, igual me arrisco, non o sei, o seu recente debut como poeta. Ou non? Bueno, poeta, xa me gustaría a min ser poeta. Como autor de textos en verso veño publicando desde hai máis de 20 anos, pero bueno, ahora hai un libro por aí. Un libro, sí. En formato libro, digamos. Sí. Polo tanto, temos sí, a un profesor tamén como Domínguez Alberte que se aventura no ámbito da poesía. Ben, eu único quería facer dous comentarios ao libro, que é un libro fundamentalmente para ler e para gozar, porque é un libro de poesía. Pero o primeiro que quería dicir é que eu non falo tanto, ou considero que non hai poesía infantil. Por qué? Non é unha butad, senón porque creo que toda a poesía é de seu infantil. É imposible escribir poesía se non se ten en conta a infancia. Vou intentar explicalo. O filósofo francés Gilles Deleuze decía que a literatura é aprender a tatexar. E nese sentido é no que a poesía se achega á infancia. A poesía é esquecer a linguaxe aprendida para aprender unha linguaxe nova, que é realmente o que fan os nenos e as nenas. Aprender a linguaxe e ao mesmo tempo que aprenden a linguaxe apreixar o mundo. Pois eso é o que fai o poeta ou a poeta cando escribe poesía. Por iso creo que non hai diferencia non se pode diferenciar entre poesía infantil e outro tipo de poesía. Toda a poesía é infantil. Creo que fora Rilke o que dixo que a patria do poeta é a infancia.
e entendo que ia nese sentido de aprender a tatexar, aprender a falar e aprender a escribir de novo, aínda que un teña pois 50, 60 ou 70 anos cando escribe poesía. Ese é unha primeira achega que a min me interesaría facer. E depois unha segunda que me atrevo a traer aquí, con permiso do autor, un libro que, cando lín Versos para conversar, me lembrou moito este outro, que é un libro de Samuel Beckett, o autor de Esperar por Godoy, o autor de Moloi, unha novela que, por certo, está publicada en galego, traducida por Anxo Rei Ballesteros e publicada por Galaxia. Tiven a honra e a satisfacción de poder ser o editor dese libro. Este é un libriño moi pequeno, pero que vos recomendo vivamente, sobre todo se o podedes ler en francés. Si non, hai algúns dos poemas están traducidos por Manolo Outeiriño e publicados na Trave de Ouro hai uns anos, pero sobre todo del interésame a segunda parte, que se titula Mirlitonadas, sería Mirlitonadas, non? Que é o mirlitón? O mirlitón é un verso que se escribe sin ningunha finalidade en concreto, nada máis que a pura recrearse na lingua, na sonoridade, no puro feito poético, é dicir, escribir por escribir, diríamos, no bo senso da frase. E, polo tanto, xogar coa sonoridade, co ritmo, ca cadencia, todas esas cousas que teñen a poesía e que no libro de Domínguez Alberte están moi presentes. É un libro no que, como di o título, son versos para conversar, é dicir, para facer versos xuntos, conversar. Eu entendo que hai un xogo de palabras aí, polo menos eu interpreto así, non o comentei previamente co autor para arriscarme na miña interpretación, pero ese versos para conversar, é dicir, versos para facelos xunto o poeta neste caso con quen lé o libro, sobre todo se o lé en voz alta, que iso é tamén unha cousa importante, porque é un texto para ler en voz alta. Versos para conversar, e para conversar con versos, vamos a ver, que é un verso? Un verso é algo que verte. Son unhas liñas breves, ou un pouco máis longas, que caen, que verten na liña seguinte, é dicir, caen sobre a liña seguinte. Non é como a prosa, que é unha liña continua que prosegue sempre, e nunca cae, sempre prosegue en algo. O verso parece que se interrompe, cae no verso seguinte, é dicir, que hai unha cadencia, hai un ritmo especialmente marcado, non quero dicir que na prosa non haxa ritmo, que tamén o hai un ritmo, hai unha rima, hai uns xogos fónicos que están moi presentes e que Samuel Beckett nestas mirlitonadas, é dicir, versos escritos para que soen mirlitonadas, a min o libro de Domínguez Alberte me lembrou estas mirlitonadas de Beckett. É dicir, que temos por unha banda esa poesía que é infancia de seu, que non hai diferencia, non hai, é poesía, é infancia, é o mesmo, e pola outra uns poemas que penso, ou polo menos os que a min máis me prestou ler, son aqueles que son máis mirlitonadas, que perden o sentido do texto, queda nun segundo plano, e realmente o que se pon nun primeiro plano, o que cobra protagonismo é o que decía Jacobson, a función poética, é dicir, a linguaxe pola linguaxe. As regras propias da linguaxe son as que marcan estes versos. Se o autor me permite, quería, e ademais, como me dixeron que o profesor Alonso Montero iba a cantar, pois eu quería tamén atreverme un pouco e ler un dos poemas do libro que quizáis foi un dos que máis me prestaron a min. Titúlase Contar e cantar. Nos tempos de antes
cantábanse contos, contábanse cantos, os contos quentaban, quecían os cantos, cando contaban, cantaban, cando quentaban, quencían, contos e cantos para cantar e contar de cando en cando. Quen canta e conta con encanto, con cantar e contar, conta sempre, con quentar e quencer. Cando queremos agora, contámonos contos, cantámonos cantos. Eu contoche, ti cántasme, ti encántasme, eu encántote. Que me presta a min deste poema? Que me parece fantástico. Pois, sobre todo, as aliteracións que hai e o ritmo, o son, o sentido, que tamén o ten o seu aquel, porque é unha especie de poética, non? Unha especie de poética na que se anima a conversar. E a verdade é que me parece magnífico. Incluso hai, no sentido becketiano, algunhas escollas inmotivadas, como por exemplo estes dous versos, repito, cando contaban, cantaban, cando quentaban, quencían. Quentar e quencer son sinónimos. Por que os escolle o poeta? Eu supoño que porque lle soan ben aí nese verso, porque cadran ben aí no ritmo e na sonoridade do verso, nos acentos versais. Entón, eso é poesía. Ou, cando di máis adiante, quen canta e conta con encanto, con cantar e contar, conta sempre con quentar e quencer, que volve a repetir outra vez o mesmo, pero non molesta en absoluto a repetición, todo o contrario. É como nunha canción, as codas dunha canción, non? O retrouso, cando se repite, aínda que se repita moitas veces, nunca molesta. Nas cancións que nos prestan, que memorizamos, a repetición é fundamental, pois na poesía pasa o mesmo. E logo ao final, ese convite a eu, ti, eu, a conversa do título, entendo eu, que está aquí. Ben, pola miña banda nada máis, convidalos a que lean este libro sin pensar en si é infantil ou non, senón pensando na infancia precisamente, volvendo, non hai que ser nenos nin facerse nenos, porque xa somos nenos, non hai... a literatura, unha das funcións da literatura precisamente é esa, non dividir a vida en compartimentos estancos, ou polo menos é o que creo eu. En fin, nada máis pola miña banda, deixos coas palabras de Ramón Nicolás. Moitas gracias. Moitas grazas, Carlos. Quixera comezar, xa que, perdón, imos presentar un libro de poesía, por facer unha referencia. Eu creo que neste caso falamos de poetas, falamos de poesía, a Paco Souto, vello amigo, compañeiro de letras e de vivencias de carácter editorial, moi amigo desta casa, por outro lado, no que presentou o seu último libro, E Caín, hai apenas uns meses, e que un golpe de mar pois o levou onte. Entón, daquela, unha pequena recoñecemento que non debía ser pequeno, sino que debía ser grande, tanto para él como para a súa muller e os seus dous fillos. Creo que a ausencia de Paco Souto como activista cultural, como responsable de moitos proxectos que estaban levando a cabo, tamén a través do seu labor como concelleiro do BNG en Malpica, creo que merece ser lembrado, e desde aquí, pois, enviarlle unha aperta, un abrazo e eu creo que un aplauso tamén. Ben, dito isto, pois comentarvos que eu veño aquí, segundo vin nos papéis da Editorial Galaxia, en condición de crítico. É-me difícil vir aquí en condición de crítico literario porque vimos presentar un libro dun amigo. Entón, neste sentido, a miña presenza aquí como crítico, que debe de ser obxectiva, como ben se sabe, pois queda un pouco en entredito, é un papel un tanto comprometido, pero desde logo sí que é moi grato estar aquí a carón pois de Xoán Carlos,
Carlos con este seu novo proxecto literario. Antes tamén de comezar a falar un pouco do libro, quería agradecer, como sempre fago, a colaboración e a axuda prestada para a presentación deste libro, que supoño que tamén Xoán Carlos o fará, cos nosos amigos desta casa, con Gonzalo, con Maribel, con Rocío, Raquel, Silvia, sempre apostando polo libro galego, por visibilizalo. É algo que estamos todos os que lemos en galego, todos os que escribimos en galego, en débeda convosco. Dito isto, quería tamén facer un par de comentarios antes de falar do libro, fundamentalmente referido a Carlos Lema, persoa que admiro tamén desde hai moito tempo, agradezolle as súas palabras, coñecémonos en Santiago hai tal vez máis de 2 décadas, e sempre con proxectos editoriais polo medio, seguimos mantendo unha amizade e unha colaboración pois moi frutífera, e alégrame moito de novo compartir este espazo con el. E desde logo tamén con don Xesús Alonso Montero, profesor meu de moitas persoas que estamos aquí desde hai moitos anos, amigo, e que, se non estou equivocado, tal vez sexa esta unha das súas primeiras actos públicos como copresentador ou presentador dun libro, desde que abandonou esta mesma semana a presidencia da Academia. Neste sentido, como observador do mundo cultural ou literario galego, tamén me gustaría afirmar en público ou ofrecer unha visión positiva, extraordinariamente positiva, destes seus 4 anos á fronte e á presidencia da Real Academia Galega, na que falo incluso por experiencia propia, abríronse as portas non únicamente a académicos, sino a persoas do común, as persoas que tamén traballamos e investigamos na literatura galega, e diso dou feito. Por lo tanto, creo que o labor de modernización e de apertura desta institución, que é a institución máis nosa, porque é a institución máis antiga que aínda está felizmente en funcionamento, pois débese de alguna maneira tamén ao bo facer de don Xesús Alonso Montero, e era algo que tiña tamén ganas de comunicalo públicamente. Dito isto, por último, xa falando de Xoán Carlos, desde un punto de vista de carácter biográfico e literario, dixo xa moito Carlos Lema, viría sendo unha reiteración afirmar ou facer un percorrido polo seu amplo labor literario de investigación. Sorprendeume a min tamén, inda como amigo de Xoán Carlos, atopar un libro da súa man como este. Sorprendeume gratamente, en virtude de que coñezo pois o seu percorrido como escritor, como ensaísta fundamentalmente, tamén como poeta, aínda que xa na súa obra anterior existían nalgúns poemas pois relampos, non? Pequenos golpes literarios que se asemellaban en parte ao que é versos para conversar. Un libro que evidentemente resulta moi grato atopalo editado dentro das dificultades que hai no mundo da edición, e que revela esa outra faceta de Xoán Carlos como poeta, como ben dicía antes Carlos Lema, non só para as crianzas, para os nenos e para as nenas, senón tamén para os adultos. En este sentido, como non é o meu desexo caer en ditirambos, en loanzas ou gabanzas exageradas, voume limitar a compartir convosco unha lectura que fixen de versos para conversar, que foi pública e que, polo tanto, está bastante comedida, quero dicir, é o que eu, desde un punto de vista como crítico, vexo neste libro, e gustaríame compartilo convosco. Para min, Versos para conversar é un libro que abraza o diálogo e máis a conversa, eses puntos de unión que de alguna maneira é a palabra a que o posibilita, e que desde logo é como un dos elementos clave, crucial, desta entrega poética. Aquí Xoán Carlos exhibe unha mostra, como comentaba antes, da súa versatilidade, o internarse neste eido da literatura infanto-xuvenil, polo que se podría entender, efectivamente, como dicía Carlos antes, que os seus principais destinatarios serían as nenas, os nenos, pero evidentemente non só. Versos para conversar emprega as ferramentas dun xénero cunha perspectiva que queda moi explícita nun paratexto inicial. Para que falarmos con
para que falarmos con poesía, sexa un lazo cotián de unión entre nós. Ese falarmos articúlase como ese percorrido pola palabra poética, cun rexistro lingüístico brillante, isto é o que quería eu tamén destacar fundamentalmente deste libro, que non dá as costas á incorporación de dialectalismos vivos na fala e que procura asentar e promover tamén a través deles os nexos interxeracionais, cunha ollada posta na tradición popular, recreada literariamente, e outra posta na relevancia que outorga o idioma, e a relevancia que ten tamén a transmisión do idioma. Para esta viaxe, que no fondo probablemente sexa iso, unha viaxe, Xoán Carlos propónnos diversos percorridos. O primeiro, titulado Amizades, repara a través dunha voz lírica que é unha nena, ou dúas, ou todas, nunha pluralidade de elementos da natureza aos que se aproxima desde unha visión que implica descuberta e revelación, exhibindo xa as armas dos xogos lingüísticos, esa querenza indisimulada pola fantasía e o mundo dos xogos, pois este é un libro tamén moi lúdico, está sempre presente en todas as páxinas. Noutra lectura, este bloque amosa un amplo abano de recursos retóricos escollidos con moitísima precisión. As frecuentes aliteracións, as que aludía antes Carlos, onomatopeas e paralelismos que outorgan, en xeral, un latexo sonoro ás presenzas da curuxa, da bubela, do cuco ou o galo. Evidentemente é tamén un libro para ler en voz alta. A sección Voces olla ao mundo da etnografía ou a antropoloxía para reactivar as historias dos lobos, as do home do saco ou a dos homes do unto. Isto recordoume moito unha anécdota que conta don Xesús alrededor de Lueiro Rei, cos homes do unto. E tamén están presentes os trabalinguas, aquí e acolá. Poemas, logo, que preceden os brinquedos dominados por un certo optimismo, un optimismo mesmo panteísta, para deixarnos en a lúa e a nena un testemunho vital de sonoridade que conclúe nos soños, espazos e cadra onde se agrupan os poemas de filiación máis onírica e fantástica que tamén están aquí presentes. As cousas, os animais, os sentimentos, mesmo os conceptos a priori abstractos, existen porque os nomeamos, pola existencia da palabra. E vela aquí, se callar, unha das claves deste excelente libro poético. Axuda a nomear as cousas para que estas existan ou volvan a existir. E faino con palabras vivas, instaladas para sempre no país das carqueixas, ese país que Xoán Carlos nos permite entrever, ver, coñecer e gozar. Moitas grazas. Bueno, boas tardes, señoras e señores. Aínda que non cheguei moi tarde, cheguei un pouquiño tarde, pero creo que xa alguén explicou que eu viña dun xantar, e dirán vostedes, a que xantares vou eu, que se termina ás 8 da tarde. Bueno, era un homenaxe a unha persoa que ten feito e seguirá facendo, estou convencido, moito polas palabras, polo que aquí tamén se defende, que é alguén a quen casi todo o mundo chama o Pepe de Redondela, pero que no rexistro oficial é Xosé González Martínez. E había, con motivo da súa xubilación, un xantar de homenaxe en que, por outra parte, se entregaba un libro de homenaxe a él, que é este libro, ali no Castelo de Soutomaior. Eu supoño que ainda hai persoas de sobremesa. Eu non puiden disfrutar desa sobremesa porque quería estar aquí e non só quería estar aquí, senón que creo que estou aquí porque yo impuxen eu a Xoán Carlos Domínguez Alberte, non é que el me invitara, é que tiñamos aí unha especie de confabulación para facer un acto literario en Escudeiros. Escudeiros é a patria do noso escritor, e Escudeiros eu creo que desde hai aproximadamente 8 ou 10 meses existe na literatura universal,
porque un home chamado Ramón Nicolás escribiu unha novela que presentamos en Escudeiros. O coordinador daquel gran evento literario foi Xoán Carlos Domínguez Alberte, que ademais de profesor, de escritor, de erudito, de crítico literario, de estudoso da historia da literatura galega, tamén ten unhas virtudes verdadeiramente importantes para coordinar actos, para dinamizar actos. Tiñamos a idea de presentar o seu libro de versos, é un libro de versos meus, aos que facía referencia Carlos Lema. Bueno, pero tamén se entendía que dos libros era moito, e por outra parte eran dúas editoriais distintas, e tamén hai que ter unha visión un pouco comercial, e hai que evitar este tipo de confrontacións. Polo tanto, un día irei a Escudeiros, xa está establecido, eu a Escudeiros, se fai falta vou a pé, porque quedei tan emocionado o día aquel do acto en que presentamos a novela de Ramón Nicolás, que, bueno, as persoas que xa temos anos, eu acabo de dicirlle a un amigo que me decía se tiña 50 anos, e eu dixenlle que 52, e el díxome que non me votaba tanto. Pero, bueno, os que temos anos e temos asistido a moitos actos literarios, e, sobre todo, temos pensado sobre o fenómeno da socioloxía da literatura. A primeira cousa que me sorprendeu hoxe aquí é ver tanta xente. E, claro, tanta xente, hai moita máis xente no botellón, hai moita máis xente en actos, hai moita máis xente que ve a Belén Esteban en Telecinco, que é unha desgracia. É dicir, todas as Beléns Estebans, que son miles que hai, e todo isto, por outra parte, está promovido polo goberno, polas institucións, por todos os gobernos autonómicos, etc. Así que cando un ve máis de 10 persoas na presentación dun libro, porque eu teño estado en presentacións de libros en que dificilmente se chega a 10, 12 ou 14 persoas, bueno, pois isto xa é unha especie de fartura, xa é unha especie de riqueza. Pero en Escudeiros é que estaba aquelo ateigado, e cando terminou o acto organizouse unha columna de persoas co seu libriño para que Ramón Nicolás asignase nunha das primeiras páxinas co seu nome. E eu dixeno ali, mentras tomábamos, que por outra parte houve un capítulo de gastronomía importante, mentras falábamos ali con algunha xente daquel país, dixen, seguramente unha boa parte desta xente non lee o libro, non importa, pero o feito de que unha persoa teña por primeira vez na súa casa, nunha aldea, un libro, unha novela en galego moderna, por se fose pouco, unha novela que trata de recrear a situación histórica e mental e espiritual, bueno, de hai algúns séculos naquela zona de Ramirás, de Cartelle, de Escudeiros e tal, que son terras bastante familiares para min, porque eu pasei unha boa parte da miña infancia pois na outra beira do Miño, na da dereita, non na da esquerda. Para min ir á feira da Cartelle era unha cousa familiar, aínda que ir a Escudeiros non era tan familiar. Así pois, repito, non fai falta ás veces ler un libro, ter un libro. Eu estou seguro que hai hoxe casas en Escudeiros que nunca tuveron un libro. Si, tuveron un libro dos seus fillos ou dos seus netos, os que se xían na escola, no instituto, onde fose. Eu recordo, no ano 41, na miña aldea, na miña casa, non había máis que 2 libros. Os 2 libros que eu levaba á escola, o manuscrito e a enciclopedia. Quizáis a fins do 41, un irmão meu maior que traballaba aquí nunha oficina en Vigo mercou para min un Quixote. Lín o Quixote, teño dito moitas veces, pero vou dicir unha vez máis, eu lín o Quixote a luz do candil, porque naquela aldea, que non era Ventosela, a aldea de miña nai, era unha aldea que estaba 1 kilómetro máis alá, a Groba, non había luz eléctrica. Así que
aínda que non estou falando de Escudeiros no ano 41, 42, como falo da miña aldea, pero estou seguro que en Escudeiros esa muller bella ou ese home bello que terá na súa casa ou tivo os libros dos netos ou dos fillos, libros adquiridos por eles, porque teñen ali un veciño que é moi grato, un veciño inda que sexa en vacacións, como é Ramón Nicolás, e a súa familia ter un libro, eso xa é un feito de cultura verdadeiramente extraordinario. Léeno porque se non o leen non pasa nada, pero coméntase, do libro vaise falar durante moito tempo. Polo tanto, a novela de Ramón Nicolás é un feito fundante na historia de Escudeiros. E por se fose pouco, en Escudeiros naceu Xosé Carlos Domínguez Alberte. Eu non veño aquí falar do libro, logo xa veremos a que veño, porque do libro, en primeiro lugar, falou o editor, que queiras ou non, coñece moi por dentro as entrañas do libro. E por se fose pouco, falou quen sabe moito de libros, que é Ramón Nicolás. Aínda que estaba en todo momento un pouquiño comprimido pola súa situación de amigo do autor, e polo tanto temía que algunhas das gabanzas poderían ser interpretadas como gabanzas dictadas pola amizade máis que polo feito literario que aquí hoxe se presenta. Bueno, entre Carlos Lema e Ramón Nicolás dixeron do libro todo o que hai que decir. Se mo permite Carlos Lema, Ramón, que ten, digamos, máis oficio para facer crítica literaria cara ao público, pois fixo un percorrido polos distintos pequenos capítulos do libro que dan en todo momento unha visión clara do que son eses capítulos. Por lo tanto, calquera cousa que eu dixese do libro estaría moi por debaixo das consideracións que aquí xa se formularon, aínda así quizáis me vaya a permitir o luxo de utilizar 3 ou 4 minutos dicindo algo do libro. Pero quería dedicar unhas palabras, non moitas, a Domínguez Alberte. Domínguez Alberte, como Ramón Nicolás, foron alumnos meus, un en literatura española en Vigo, no Colexio Universitario de Vigo, e outro de literatura galega en Santiago. O ano de Blanco Torres, que fixeche un libro sobre, sorprendeume porque perderalle un pouco a pista a este alumno, daquela ex-alumno, e de súpeto eu que estaba moi interesado na figura de Blanco Torres, e de feito, se me permiten, de vez en cando, aos vellos hai que permitirnos algunhas cousas, dedicouse o Día das Letras Galegas a Blanco Torres por min, home, porque tuvo suficientes votos na academia, pero para que certos académicos que poden estar indecisos por razóns políticas ou históricas ou as que sexan, bueno, hai que, como se dice na miña aldea, hai que tanguelos un pouco, e eu no arte de tanguer os da aldea algo sabemos. Bueno, non tivo unha votación moi mayoritaria, pero tivo suficientes votos para que Roberto Blanco Torres, que foi, ia decir, vilmente asasinado en Entrimo, todo asasinato é vil, polo tanto foi asasinado, e sobran os adxetivos e sobran os adverbios. Perdera a pista a Domínguez Alberte e atópome que en Celanova, creo que foi en Celanova, tivemos un encontro, que é autor dun extraordinario libro, cando ainda é novo hoxe, daquela era moito máis novo, estou falando de hai casi 20 anos. Tiña razón Ramón Nicolás ao decir que, bueno, quizáis a faceta máis rechamante, polo menos cara á opinión pública que entende de cousas de literatura ou que ten inquedanzas literarias, sexa en Domínguez Alberte o erudito literario, o home que se interesa polo texto literario e que o comenta e que fai a súa historia, que comenta o texto literario na clase, na aula, e que
para outra xente que non son os seus alumnos os que ten que aprobar ou non aprobar, tamén os comenta cando fai libros, cando fai colaboracións. Por si fose pouco, é moi difícil, sobre todo na provincia de Ourense, atopar un volumen colectivo sobre calquera cousa de reivindicación nobre, donde non estea a man ou de coordinador ou de colaborador ou de instigador ou casi de conspirador, se me permite, no mellor sentido da palabra, de Domínguez Alberte. Eu teño colaborado en algúns deses libros, polo tanto, vivimos, señoras e señores, nunha cultura que infelizmente aínda ten que ser militante. Vivimos nunha cultura ainda que hai que militar en favor do galego, hai que militar en favor da leitura en galego. Eu creo que hai que militar en favor da lectura, porque cada vez a xente lee menos. Quizáis os que rexentan esta librería teñen datos máis precisos que a min, lee menos en calquera idioma, dado a problemática peculiar que ten o galego, polo tanto a leitura en galego, ten tamén esa problemática. En todo isto aí está Domínguez Alberte, dentro da aula, fora da aula. E Domínguez Alberte, eu creo que ten hoxe xa un lugar na poesía contemporánea, na poesía desde hai 15, 20 anos para aquí, na poesía, digamos, adulta. Sempre se poden poñer matices ás cousas, pero no básico estou de acordo con algunhas das observacións que fixo Carlos Lema. A poesía non é poesía infantil ou poesía non infantil. A poesía non é boa por ser poesía relixiosa, poesía cívica, poesía política ou poesía amorosa. Certamente hai poetas que cantan o amor ou que cantan a religión ou que cantan a paisaxe, pero o que importa é se a poesía é poesía, porque se un poeta é mal poeta cante o amor, cante a paisaxe. En canto ao tema da poesía infantil, tampouco vamos ofrecer aos nenos e ás nenas unha poesía devaluada, unha poesía limitada, unha poesía menos poesía. Eu creo que o poeta debería sentir unha violencia íntima na súa conciencia si escribindo para os nenos, no seu afán, por exemplo, de ser comprendido ou de ser aplaudido, pois rebaixa un pouco o nivel poético. O nivel poético non debe rebaixarse nunca. Si un fai un poema e logo resulta que os nenos aínda non o entenden, peor para os nenos, pero non peor para a poesía. A poesía está aí. Sobre todo na narrativa, unha das grandes novelas que existen en Europa desde sempre é o Lazarillo de Tormes. O Lazarillo de Tormes non se escribiu para os nenos. Tampouco sabemos moi ben para quen se escribiu, porque non sabemos quen era o autor. E sobre aí hai moitos misterios, pero en todo caso o Lazarillo lee nos nenos, é o ligno de neno. O Lazarillo é o Lazarillo ligno de adulto, sendo xa catedrático de literatura, é ligno máis de unha, de dúas ou de tres veces. É dicir, hai cousas en que o neno, a persoa de 10, 11, 12, 13 anos atópase con un señor que é moi erudito, ou que é académico, ou que é catedrático de literatura, que pode ter 50, 60 ou 70 anos. En canto á poesía, é certo que cando escribimos para os adultos, cando Dante escribe a Divina Comedia, Dante non fai aliteracións, aquí falouse, non fai paranomasias, non fai xogos de palabras, non fai ladaíñas. Cuidado, Dante enfrontas a unha concepción do universo tremenda e non escribe para os nenos. E non sei como escribiría Dante se un bo día quixera escribir para os nenos do seu entorno. No caso do libro que hoxe nos ocupa aquí, creo que é un libro moi meditado. É moi meditado, decía Ramón Nicolás, eu de vez en cando incluso aos mellores amigos teño que levarles a contraria,
que el foi sorprendido con que Domínguez Alberti aparecera, o sabio Domínguez Alberti, o erudito Domínguez Alberti, o profesor Domínguez Alberti, o crítico Domínguez Alberti, o activista Domínguez Alberti, con un libro para nenos, como se un libro para nenos fora un mester de segunda. Non dixo eso Nicolás. El quedou sorprendido de que tamén houvese esa faceta. Vou decir, eu non é por quedar aquí máis listo que Ramón Nicolás, senón non me sorprendeu para nada Domínguez Alberti, porque algunha vez me teño preguntado, Ramón Nicolás deu a pista, porque en algúns dos libros de poesía del, adultos, digamos, hai tamén chiscadelas de ollo nalgún poema ou nalgún fragmento de poema que calquera de nós diría que ben se leerían na escola estes poemas. Pois ben, eso que fixo aquí e ali, como quen non quera cousa, agora sai aquí neste bloque poético. Pero por si fora pouco, aquí están Minia e Celtia. Cuidado, porque o autor do libro non é só o profesor que reflexiona sobre os destinatarios de 10, de 8, de 9 anos, que tipo de literatura deben recibir. Non é só o erudito que ten pensado moito sobre o feito literario, e naturalmente, se ten pensado sobre o feito literario, forzosamente temos que pensar nos destinatarios do texto literario, e o destinatario pode ser un sabio Menéndez Pidal, ou pode ser un xoven profesor de literatura, ou pode ser unha nena de escudeiros de 10 anos, ou as súas propias fillas. El sabe, e a súa nai saben moi ben cales son as preocupacións diarias de Minia e Celtia. Estou seguro que, coñecéndoos hasta onde os coñezo, que moitas veces lles teñen proporcionado sexa versos de Manuel María, que ten traballado moito ese predio, sexa versos de quen sexa, e chegou un momento en que o profesor Domínguez Alberti, o crítico Domínguez Alberti, o pai Domínguez Alberti dixo: chegou a miña hora, aínda que se sorprenda Ramón Nicolás. E de paso para darlle unha sorpresa a Ramón Nicolás, porque os amigos hai que sorprendelos de vez en cando, e escribe este libro. Eu o libro leíno 4 ou 5 veces. Voulles decir unha cousa, moitas veces pregúntame se lín non sei que libro, e digo non, é que ainda non lín o Quixote. E moitas veces hai xente que mo toma literalmente. Eu lín o Quixote 9 ou 10 veces, e sempre conto, se me permiten, unha anécdota que contaba nas miñas clases de literatura española. Unha vez a un sabio chamado don Marcelino Menéndez Pelayo, un editor de Madrid. Menéndez Pelayo morreu no 1912, debía de ser o 1910. Menéndez Pelayo non era pobre, pero tampouco era moi rico. A Menéndez Pelayo, por exemplo, 100.000 pesetas daquela viríanlle moi ben para comprar manuscritos, para viaxar e ver a biblioteca de Copenhague, para esas cousas, non para ir ao Caribe ou para ir a eses sitios a donde vai Bárcenas e tal, non, para cousas serias. Mándalle un cheque en branco e dice: don Marcelino, poña, estou traducindo máis ou menos a carta ao galego, poña o que queira nese cheque e escríbame un libro sobre o Quixote. E el estuvo acariciando o cheque, dándolle bicos todos os días, pero non puxo nada, non se atrevía moralmente. Dixo, escribiu dicindo: mire, señor don fulano de tal, que máis quixere que escribir un libro sobre o Quixote, pero non podo porque non o lín. Pasaba por ser en literatura española o home máis sabio do mundo, e era o daquela. Dixo, porque, ahora sí o digo en castelán, solo lo he leído 20 veces. Enténdese que el non se consideraba facultado a escribir unha interpretación do Quixote, mentres non leera o Quixote polo menos 21 veces. Entonces a min hai tanta literatura e boa que un non lee, que digo, eu ainda non lín o Quixote. Eu ainda non lín o Quixote. E eu, que agora teño que administrar moi ben o meu tempo, porque quizá non me quedan máis de 50 ou 60 anos de vida, por lo tanto hai que administrar ben o tempo, non? Eu lín unhas 4 veces este libro. Eso xa, Xoan Carlos,
creo que despois desta experiencia non a vou ter con ninguén máis. Algún día podelo contar na túa biografía, que eu lín 4 veces este libro cando ainda non lín o Quixote, fíxate ben, porque só o lín 9 veces. Por que? Bueno, porque sabía que iba a vir aquí, pero bueno, eu tamén viña aquí é dicir, con seguro de vida. Sabía que iban falar Carlos Lema e que iba a falar Ramón Nicolás, por lo tanto, por moi desafortunado que eu estivese, o que iba a quedar eran as palabras deles. Eu linnos porque, como lle manifestei o meu desexo a Xoán Carlos de participar, quería darlle a entender que eu quería participar aquí, simplemente para decir as palabras que dixen, para roupar o acto e para manifestarlle a admiración que teño ao profesor, ao activista cultural, ao estudoso da literatura, ao autor de tantos traballos e de varios libros, etc. etc. Gustábame estar aquí. Como estar en Vigo non implicaba ter que viaxar a Mondoñedo, a Viveiro e tal, por lo tanto, sería para mí un problema de conciencia non estar aquí. E nunha arroutada miña, que el logo me colleu pola palabra, e aí a culpa é tamén un pouco del, dixe, mira, voulle poñer música a un poema e vou no cantar. E claro, eu xa sei que hai aquí con xente como Antón e outros malos amigos que veñen a ver como canta Alonso Montero. Bueno, algúns amigos din que non canto mal, pero, bueno, para cantar un pouco ben, primeiro hai que coñecer a música do texto, a que sexa. Bueno, o certo é que foime bastante difícil cumprir a promesa, que máis que promesa miña, bueno, foi unha cousa margallada entre o autor do libro e máis eu. De todos modos, antes de pasar por esa experiencia que lle estou tendo xa un pouquiño de medo, quería dicirlles que o libro, ademais de todo o que dixo Ramón Nicolás, o libro, eu non sei se hai aquí mestres ou se hai, en todo caso, educadores que estean en contacto con nenos bastante pequenos, 5, 6, incluso con nenos que non saiban ler, que non saiban ler, pero que teñan un aceptable coñecemento de lingua galega. Quizáis en determinados medios urbanos non é así, pero supoño que en Bande, en Celanova, en tantos sitios da Galicia interior, o coñecemento que teñen do galego, nenos que ainda non saben ler, é o suficiente como para que si teñen un mestre, teña como libro de texto, enténdano ben, este libro, e o mestre, os que saiban ler, que lles faga ler o poema, pero senón que el lle recite 2, 3 veces o poema, e que o poema que o lean, que o recitan, ler en alto é fundamental. Eu, como profesor, que fui moito tempo profesor de secundaria, moitas veces reprochome a min mesmo que na clase non lín en voz alta cos meus alumnos tanto como debería. Agora xa non ten remedio, pero creo que é moi importante didácticamente un profesor que lea ben. Ler ben é, en primeiro lugar, pronunciar ben as palabras. En segundo lugar, dirixirse con lentitude ao destinatario. Eu sempre lle digo, é a primeira vez que recito. Recita con moita calma, trata de ver se ti estás ali. Se ti estás ali e vas entendendo as palabras. Eso xa é un primeiro triunfo. Home, logo habería que ter o talento de María Casares, que foi paisana nosa en francés ou en castelán, ou cando recitaba a Curros Enríquez en galego, pero ese talento non o ten todo o mundo. Entonces, estes son, eu diría que todos ou casi todos os poemas para recitar na clase coa axuda do mestre, e que logo os propios alumnos se boten eles de seu a recitar ese poema. E tamén, non digo a cantar, porque a cantar hai que aplicarlle unha determinada música, pero sí a cantaruxar, porque pode haber unha recitación que estea próxima ao canto. Bueno, e iso é propio
de toda a literatura infantil, porque todas estas fórmulas que hai das ladaíñas infantís que todos aprendemos, eu fui un neno hasta os 9 anos aquí en Vigo e aprendín en galego, en castelán, ladaíñas esas. Significativamente, don Xoán Carlos pon 3 textos antes dos seus poemas, un de Manuel María, outro de Sechu Sende e outro de Xosé María Álvarez Blázquez. O de Xosé María Álvarez Blázquez é este: Baruxiña, boa, boa, que eiche ven o papafigo cunha carga de boroa e unha presa de pantrigo. Todo isto non é certo. Non hai o papafigo no mundo que tralla unha carga de broa ou de pantrigo para ninguén. Pero isto que non é certo, podía ser certo, e é bonito, e é unha construción dun argumento que de súpito engallola a un neno. Non pretendo decir que os textos de Xoán Carlos estean nesta liña, pero non están moi lonxe, porque aquí aparecen palabras que parece que o autor vai soltando porque teñen un son parecido ou teñen un significado similar ou máis ou menos similar. É que non hai máis, hai moito, porque tamén é certo que despois de cantar, como despois de ler un poema, o profesor que é profesor, sobre todo se vive nunha zona galego falante, di: e que diferencia hai entre cantar e quecer? Repito, porque o poema sobre o que eu vou pronunciarme é o mismo poema que escolleu Carlos Lema. Por algo será o poema que se titula Contar e cantar. Se me permite, Carlos, eu vou ler o poema de novo. É outra lectura. Porque, claro, os poemas tamén suscitan lecturas distintas. A lectura dun poema é xa unha interpretación do poema. Podría contarlles unha anécdota que lle pasou a don Dámaso Alonso cando opositaba a súa cátedra de literatura ante o presidente do tribunal, que era don Miguel de Unamuno, pero non a vou contar, xa contei a de Menéndez Pelayo. Eu vou contar e cantar este poema, cantalo en parte. Nos tempos de antes cantábanse contos, contábanse cantos. Canto me gustaría a min ter alumnos de 5 ou 6 anos para a aqueles que son un pouquiño inatentos ou distraídos, dicirlles: reparaches, cantar contos, cando esperaba cantar cantos. E logo contar cantos, cando esperaba contar contos. Pero claro, isto ten unha significación. Un conto non só se conta, sino tamén que se canta. E o conto, que ademais de ser contado e cantado, é contado con máis poesía. Os contos quentaban, quencían os cantos. Claro, os contos, ao oílos nós, os nenos, quentan. Pero quencían os cantos. Ninguén lle insufla calor aos cantos. Son os cantos por si mesmos os que quecen. É que nós, no meu dialecto, dicimos quecer. Tesme que disculpar. Pero bueno, quecer e quencer. Contos e cantos para cantar e contar de cando en cando. Quen canta e conta, con encanto, con cantar e contar. Que bonito é dicirlles a un neno: agora fai ti uns versos parecidos a este. E igual que nesta estrofa de 3 versos aparece moitas veces, eu a dicir, como se estuvera nunha clase de universidade, o fonema K. Canta, conta, encanto, con, etcétera. Bueno, aparece ese son, con, can, etcétera. Faino ti con palabras que teñan T, dente, tenzón, etcétera. E aquí teñen un exercicio que se pode facer. Conta sempre con quentar e quencer.
Cando queremos agora, contámonos contos, cantámonos cantos. Redunda na idea da primeira estrofa. E logo ven algo que leu moi ben Carlos, porque isto pode impresionar os neniños que están oíndo na escola. Eu contoche, ti cantasme, ti encantasme, eu encántote. Nos tempos de antes cantábanse contos, contábanse cantos, os contos quentaban, quencían os cantos. Nos tempos de antes cantábanse contos, contábanse cantos. Eu cumprín. Bueno, boas tardes. Despois disto eu creo que xa podíamos marchar. Eu non teño nada novo que dicir, nin que contar, nin que cantar. Simplemente, bueno, quería agradecer como sempre aos amigos e amigas da librería Cartabón, pois acollernos, como outras tantas veces, nesta maravillosa casa do libro. Agradecervos a todos vos, amigas e amigas, que aquí estades, a vosa presenza. E, dende logo, tamén a Editorial Galaxia, no seu momento, cando lle enviei este original do que agora falarei tres cousas, pois o actual director, Francisco Castro, que era quen levaba a colección de poesía infantil, bueno, pois cando viu, pois interesouse por el, e aquí está este produto. Por que escribín versos para conversar? Básicamente foi un reto hai alá como un par de anos que Minia e Celtia, que aí están, pois me propuxeron, dixeron: papá, está moi ben esa poesía para amigos teus de máis de 40, que eu creo que por aquí hai algún, pero a ver cando faz algo tamén para nós. Entón, bueno, pois de aí saíron estes versos e algún outro produto que está recocendo na gaveta. E ben, un obxectivo co que me propuxen pois facer este libro era, bueno, pois que a poesía pois vaya para como un elemento, un lazo de unión entre persoas próximas, sexan na familia, por suposto, como facemos o programa facer nós todos os días, todas as noites. E logo, bueno, pois na aula e en calquera contexto, non? A poesía, que é ese xénero que non é o máis promocionado, promovido polas editoriais, e que dá tanto xogo. Preguntábame onte nun acto que me convidaron unha charla literaria na maravillosa, que alguén me corrixa do que digo, creo que é a máis bonita do mundo, a maravillosa biblioteca do Instituto Celso Emilio Ferreiro de Celanova. Pois ali un acto que fixemos para escolares, bueno, convidaron unha charla literaria. Entón ali había rapaces, non sei as idades, pero supoño que dentro dos 7 ou 8 anos ata os 15, 16. Entón preguntame sobre todo os pequenos: por que escribes poesía, tal? Entón dixe, bueno, pois porque a poesía é, digamos, unha sustancia inmediata que permite, pois, a interacción co público, dá que pensar, transportase, ocupa pouco, transportase, e logo, bueno, pois, digamos, unha ánfora, unha vasilla que está no fondo do mar, que descobre o tesouro, pois, quen se achega a ela. Ou, como aquí hai xente de escudeiros e de proximidades, tamén vexo xente de Refonxos e de outros sitios, e de Cartelle, pero saben o que son as minas de escudeiros. Nas minas de escudeiros, nas seculares minas de escudeiros de estaño, que hoxe en día están algunhas tapiadas, outras están abertas, nas minas de escudeiros hai uns túneles alá ao fondo da terra, que nalgún deles hai unha trave de ouro, para quen se saiba de entrar ata as súas proximidades, ata as súas fondura. Pois esa trave de ouro é a poesía. Onte
ao fío do que me preguntaron os rapaces a da conversa, dicía, bueno, por que a poesía? Dixenlle, bueno, a poesía é moitas cousas, pero sobre todo é liberdade. E empeceilles a dixenlle, bueno, aquí estuvo na biblioteca do Instituto Celso Emilio Ferreiro, que algúns tivemos que ver algúns co seu nome, que xa era hora que levase hai uns poucos anos, pois Celso Emilio Ferreiro expresou pois magnificamente cun poema, fixo unha metáfora para contra a falta de liberdade para definir toda unha época, non? En versos, e ben, antes de pasar a lervos un par de poemas, un par de textos, quería tamén reivindicar, xa que aquí hai docentes, ex profesores, bueno, pois Xesús Alonso Montero, como ben dixo, pois foi profesor meu e de outra xente que como Moncho que nos deu clase nas aulas da universidade, pero tamén teño por aquí, ela está en Carna ali detrás, aquela señora de gafas que está ali detrás, e aí está a Sagrario un pouquiño máis adiante, que foron profesoras miñas do como se chamaba, que o noso época era o bacharelato, non? BUP e COU, que aí están, que lle transmitiron a algún alumno, coñeza varios, o inmenso prazer por a lectura, por a literatura, por a poesía. De aí a importancia de que a literatura, a lectura, e especialmente a poesía, pois se traballe nas aulas. Falaba dun Xesús de Manuel María. Este ano, no meu instituto, todos os anos procuro levar un escritor. Este ano tocou un poeta que non era Manuel María, que se morreu, foi Carlos Negro. Ben, pois o alumnado do noso instituto, aquí os Cuercuernis da Baixa Limia, pois tive unha experiencia moi satisfactoria coa lectura dos poemas de Carlos Negro, tanto é así que aínda onte, pois a parte eu propoño unhas lecturas non obrigatorias, chamámoslle fixas, así viste mellor, e dúas por avaliación. E a parte diso, pois, lecturas optativas que só lle permito dúas por avaliación, senón hai algúns que onte mesmo rapaces pequenos con libros, outros libros de Carlos Negro que non leran, ou seja que, bueno, unha maravilla. Como unha maravilla, a propósito do que falaba Xesús da experiencia nas aulas, o abeiro desa intervención na biblioteca do Instituto Celso Emilio, logo as mestras do CEIP da escola Xaquín Lourenzo Xocas de Bande, que había nenas, esas eran dos pequenos, igual cos de Cartelle, quedei absolutamente abraiado cando ali de motu propio unha nena me pediu que quería recitar un poema deste libro, pero logo comentoume a directora, dixo, calquera día xa xa levo ali. Hai algunhas nenas desas pequenas que cantan de memoria poemas deste libro, xa. Xaquín Lourenzo Xocas, que xa lle dixen se non teñen problemas por tal, para que promocionar eses artistas a través do blog da Editorial Galaxia, sería unha maravilla. Antes de que me esqueza, Xesús Alonso Montero, que como se ve, pois é gran amigo, e as súas palabras, pois xa souvistes, froito da amizade, vai estar en Escudeiros presentando o seu novo libro, bueno, o último creo, non sei se sacou algún desde aquela, desde hai uns días, o sábado 20 de maio. Sábado 20 de maio, entón estades pola noitiña, estades convidadas e convidados ao local social de Escudeiros, todas as persoas que queirades vir. Algo haberá tamén para comer e para beber. E facémolo o sábado 20 de maio, e non unha semana antes, xa que aludiu a outra faceta na que eu participo ás veces, porque o sábado antes, que era unha data inicial, imos ao abeiro dun curso de profesorado convocado por Nova Escola Galega, no que me convidaron a participar para falar sobre a represión na comarca, pois imos facer unha subida contra a mediodía. Os coordinadores, do volverlles a palabra, homenaxe do represaliado do franquismo, aquel libro que coordinamos e que concitou a máis de 70 creadores plásticos e literarios, Valdo Ramos e máis eu, imos subir ao Monte Furriolo a renderlles 10-11 anos despois daquel congreso aos mártires todos que ali hai. Quero nomear, singularizar
aquí entre o público están dúas netas do Celso de Poulo, alcalde de Gomesende, asesinado no 36. Entón, pois, o sábado 13, pola mañá, alá subiremos ao Monte Furriolo. Ben, en versos para conversar, xa se dixeron moitas cousas, hai, sobre todo, pois, realidades próximas para o que debería ser o mundo da infancia e o mundo de calquera persoa. Realidades próximas como pode ser, pois, os animais, non? Pois, nós temoslle os de escudeiros, porque os de escudeiros hai que dicir que, bueno, somos intelixentes, e quería facer unha observación que me quedaba no tinteiro a propósito dunhas palabras de Don Xesús. Efectivamente, algunha casa entrarían libros por primeira vez ou logo de moito tempo como os de Ramón Nicolás, pero en escudeiros ainda hai libros da institución libre de ensinanza, porque a derradeira, polo que eu coñezo, misión pedagóxica que se fixo creo que foi en xuño do 36, creo que pois fixose en Ramirás. Entón, fixose no Concello de Ramirás. Entón, en escudeiros, eu ainda tive nas mans, non hai moito tempo, libros conservados como alfaias por algunhas descendentes daqueles alumnos, daquelas alumnas da institución libre de ensinanza. Ben, entón, os de escudeiros temoslle moita querenza a curuxa, por exemplo, que xa sabedes que un animal, pois, entre outros aspectos, se asocia coa inteligencia. Pídolle axuda a curuxa e ela debúxame na cara un corazón. Vexo a detrás das árbores da fraga aturuxando na escuridade unha canción. Bu, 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 bu. As dúas xogamos dende lonxe as agachadas. Unhas veces, para ler, prendo a luz na intelixencia dos faróis da súa ollada. Outras veces, lévame de ganchete pola aba sixilosa do bosque e ensíname cousas caladas, como gozar do cheiro intenso dunha flor, como saborear unha froita madura no ar. A curuxa e eu xogamos un xogo xuntas na distancia. Ela faime cóxegas ao abrir os seus grandes ollos na escuridade. Eu colloa de ganchete para cantar con ela cada noite de lúa chea. Bu, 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 bu. Ben, que en día curuxa, pois hai moitos animais, non? Hai moitos animais que son comuns en moitas casas, agora tamén nas cidades, nos pisos de cidades, como son os cas, non? Ben, pois, nós temos un can que se chama Nerón, que está agora no patio da súa casa en Escudeiros, e igual non se está escoitando, pero bueno, calquera outro can valería este poema. Guicho, gacho, non? Sabedes, guichas e levantadas e gachas, para que non coñece, caídas. Ten as orellas guichas ou gachas, baballoa ou embarballoa, as barbas e o bigote o respirar. Bafa o alento ou embafa, afoga ou fega e ufega, mas nunca de todo abafa, porque alenta, colle forza e coa lingua fora volve de novo galgar. O asubío é chío ou reochouchío que enche de folgos a lidicia líquida do seu camiñar. Ando con el, e el anda comigo. Ás veces un eu quen o sigo e persigo, mas nunca consigo seguirlle o rastro nin imitarlle o arfar. Se ladra lonxe ou se silencia o asubío, sempre hai algo imaginável á súa volta na espera. Ven coas orellas guichas ou gachas, baballoa ou embarballoa, bafa ou embafa, mas nunca abafa, e trae alegría na cara e a mirada amiga no ollar. Neste libro hai un pouquiño de variadas cousas. Por exemplo, tamén hai exercicios de boa alimentación. Os do rural, pois, algo sabemos disso, entón, pois, por exemplo, para calquera almorzo de mañá ou calquera día, pois, valen as torradas con marmelada, que todos coñecedes, non? Préstache almorzar ben e embarruntar eso con o pan con marmelada para lamber os beizos. Con escolleres a froita
podes ter sabores naturais diferentes para cada día, e mesmo facer un libro de receitas caseiras. Pexego e morado, luns. Claudia e mazá, martes. Kiwi e laranxa, mércores. Pera e fatón, xoves. Figo e frambuesa, venres. Ameixa e mora, sábado. Flor de sabugueiro e marmelo, domingo. E agora, durme pronto, que ben se compre para mañá tergueres cedo e almorzares torradas de froita caseira, que é a que mellor sabe, e embarballoa os beizos. Ben, neste libro, bueno, pois pretende, sobre todo, vou ler un par de poemas máis, bueno, pois tamén reivindicar o que é a creación, a natureza, que van asociadas e tal, bueno, pois froito diso, e sobre todo reivindicar, como lles dicía onte os nenos, os rapaces ali na biblioteca do Instituto Celso Emilio, a poesía é liberdade, liberdade, e liberdade pois tamén está en escolle un verso para ti. Escolle un verso para ti, e nel nace unha flor fermosa, co aroma que queres sentir, porque é uz, xorima ou rosa. Escribo letras no papel de garbatos con pugas verdes que enxertan na túa pel e medran como as boas sementes. Fago e refago borranchos a lápis con tinta ou xiz, e sabes que é o mellor. Todos os esprazos en branco son para seres máis feliz e escoller a túa propia flor. E ben, logo leos pois un derradeiro poema, e se queredes comentar, que sería o ideal, pois conversar, o que queirades, pois a lingua, non? O xogar coa lingua, este poema, que non é dos máis fáciles, no libro pois hai algo de adiviñas, hai trabalínguas, bueno, ou polo menos algunhas presadas, algunhas doses desto. No libro, sobre todo, pois reivindícase pois a nosa cultura e a nosa lingua, o uso cotidiano da nosa lingua. Este pois é unha desas pequenas nenas do CEIP Xaquín Lourenzo Xocas, é un dos que parece ser que está xa maravillosamente cantado e que escoitaremos. Xogar coa lingua. Se te trabucas mentres pronuncias a presa 4 palabras, compre preguntarche por que as deletreas con presa. Comproba sempre pronuncias prácticas, pronuncias propias. Procura aprender principios prácticos. Practica primeiro presa con presa. Pronuncia pronto. Presa sen presa. Prendes a xogar coa lingua, comprendes palabras e expresións propias, desprendeste de prexuizos que nos desprestixian, como quen vos reprende por falardes entre vós, ou vos cambia de lingua e non vos la aprende. E agora emprendes a procura de xogadores e xogadoras para xogar coa nosa lingua. E se te trabucas ao pronunciares palabras, non leves presa, porque queremos usar sempre ben a nosa lingua e non facer difíciles xogos de trabalingos. Moitas gracias. Ben, como convidou o autor, se alguén quere facer algún comentario, algunha pregunta ou incluso animarse a recitar algún dos poemas do libro, pois... Ou a cantar. Mira, que tiña de letrar en galego máis sencillo. Por rematado o acto, o autor asinará con gusto os seus exemplares dos lectores e das lectoras que lle queiran traer aquí á mesa. Moitas gracias por acompañarnos. Bueno, pero ao mellor a xente, aquí hai xente que é ben faladora, quere dicir algo tamén, a ver. Que falen. A ver se é como o alumnado nas clases, que primeiro non queren, pero despois non se sabe quen é o que fala máis. Bueno, pois logo.
o meu último libro.